As concentracións sucederonse ao longo de todo o día na comarca. Minutos de silencio polas vítimas e manifestos contra a violencia cara á muller protagonizaron os actos no Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. A cor morada encheu hoxe as rúas e prazas dos municipios da comarca. Centos de persoas acudiron ás concentracións convocadas nos concellos. En Ribeira, o punto de encontro foi a Praza do Concello. Os alumnos de diferentes centros educativos do municipio marcharon ata a Praza Consistorial, onde se desenvolveu un recital poético da artista Nuria Vil. Os representantes dos diferentes centros participantes deron lectura aos seus manifestos. Por estes motivos, desde o noso colexio e todos a unha, manifestámonos. Primeiro, a educación, a prevención e os medios de comunicación social son os instrumentos máis eficaces para concienciar na loita contra a violencia de xénero. Para iso, hai que incidir máis na formación inicial e permanente en materia de igualdade e violencia de xénero, traballando de xeito conxunto con todos os estamentos implicados. Segundo, a resposta social e institucional só pode ser o apoio ás vítimas. Que é o amor? O amor é querer. Querer a unha persoa como persoa, non como obxeto. Entón, se é tan sinxelo, por que hai homes que non o entenden? Por que todos os días hai algunha muller que sofre as consecuencias do machismo? Tamén unha resposta sinxela, porque algúns non saben querer. Vou darvos a receita. Para querer, hai que mesturar os ingredientes nunha pota ao lume e deixala ferver. O ingrediente principal é o respeto. Respeto non só cara aos demais, senón tamén ao mesmo, porque o primeiro amor que tens que recibir é o amor propio. Para que sexa consistente e non moi aguado, engadiremos agarimo e confianza. Dous ingredientes tamén fundamentais. E como sazonador, engadiremos experiencias e vivencias ao gusto. Hai xente que decide engadir violencia e maltrato, pero o que non saben é que estropearían a receita. O acto concluiu coa lectura do manifesto institucional por parte do alcalde de Ribeira e coa lectura dos nomes das 42 mulleres mortas por violencia machista no último ano. O Concello de Boiro celebrou esta mañá un acto para conmemorar o 25N cunha concentración diante da Casa Consistorial para a lectura de poemas de Charo López e Lucía Aldao. A lectura de poemas realizaron as representantes da Asociación Ámbar, da Asociación Amicos, Cruz Vermella, do Centro de Día de Boiro e alumnado do municipio. En Lousame, o acto central polo 25N desenvolveuse coa presenza de centos de veciños e alumnos do CIP Ternadas de Castro. A alcaldesa de Lousame leu o manifesto institucional no que lembrou as mulleres asasinadas este ano e instou as mulleres a denunciar calquera tipo de agresión. Hoxe, día 25 de novembro, no Concello de Lousame, manifestámonos en contra da violencia machista. Unha vez máis, no Día Internacional contra a Violencia cara ás mulleres. Queremos recordar as 37 mulleres asesinadas polos seus maridos, polos seus noivos, polas súas parellas ou exparellas, asesinadas polo feito de ser mulleres, asesinadas pola expresión máis extrema e máis brutal do patriarcado, asesinadas por reclamar a súa autonomía, a autonomía a que toda persoa ten dereito. Queremos recordar tamén aos 4 menores que foron asesinados polos seus pais na forma máis terrible de a violencia vicaria. Queremos recordar aos 24 nenos e nenas orfos pola violencia machista que van medrar sen as súas nais. Os actos polo 25N non rematan hoxe, senón que se seguirán a desenvolver nalgúns concellos. Ribeira acolle o 27 de novembro e o 4 de decembro un curso de autodefensa destinado ás mulleres do municipio. Na Pobra, o día 27 terá lugar a videopalestra Violencia Vicaria no auditorio do Museo Valle-Inclán.